Vázquez Díaz, do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda. Boa tarde, señor Rueda. Señor vicepresidente, coincidirá conmigo en que a mentira admite diferentes ropaxes, diferentes formas e diferentes categorías. Está o embuste, a calumnia, o engano. Con todo, dende o meu punto de vista, a categoría máis baixa é, sin dúbida, a patraña. A patraña presupón incapacidade e falla de sagacidade no outro. E esta é unha das especialidades do Partido Popular. A que ten denunciado reiteradamente o emprego do aeródromo de Rozas como base de drones militares ao servicio da OTAN, o goberno galego sempre o negou. A pesar de todo, o 12 de setembro, o grupo Grosa do Exército probaba en Rozas o drone Searcher para acadar as certificacións exixidas e poder participar así nas manobras da OTAN en Zaragoza. A que denunciou a sí mesmo a instalación de concertinas, ese arame vergoñento no campamento militar de Parga, a 20 kilómetros escasos de Rozas. Agora, en datas recentes, coñecemos que a finais do mes de xaneiro, seis batallóns con efectivos de seis países que conforman a Forza de Intervención Rápida da OTAN realizaban manobras no campamento militar de Parga, con finalidade, segundo o propio Ministerio de Defensa, de planificar operacións de alta intensidade integrando as diferentes funcións de combate. Realizábanse estas probas en previo aviso, sen comunicar nin siquera o seu inicio a veciñanza, unha veciñanza que dun día para outro viu aparecer decenas de vehículos blindados militares e centenares de soldados. Leváronse a cabo estas manobras da OTAN nun espacio e nunhas instalacións non concebidas para este fin, con vivendas a escasos 300 metros que sufriron fendas pola potencia do tiro empregado. Unhas manobras desenvolvidas nun montes veciñais que foron obxecto dunha cesión forzosa durante a dictadura franquista coa finalidade de establecer unha escola de enxeñeiros, nunca un campo de tiro. Invadíronse terreos e camiños veciñais, provocando destrozos e desperfectos coa maquinaria militar pesada e empregada. Ocultouse información aos veciños, ocultouse información á cidadanía, pero o máis grave de todo é que se está a agochear que a terra chá de Lugo se está a remilitarizar como zona estratégica para o control da cornixa atlántica por parte da OTAN. Esa é a realidade. Agóchese que se está a poñer territorio e recursos galegos ao servicio da OTAN. Son conscientes, señores do Goberno, do risco que isto implica para Galicia? ¿Saben vostedes que o Grupo de Intervención Rápida da OTAN preparou en Parga os vindeiros exercicios previstos en xuño na fronteira con Rusia? ¿O saben vostedes? ¿Son conscientes do papel que estamos a xogar nesta Segunda Guerra Fría ao servicio da OTAN, na que se nos está a servir a todos un cóctel explosivo, mesturando a ameaza yihadista, a crisis dos refugiados, o control das fronteiras, a guerra de Ucraína, os conflictos de Oriente Próximo e África? ¿Son vostedes conscientes da gravidade e implicación destos feitos? Gracias, señor Vázquez. Gracias, señor Vázquez. Terminou o seu tempo. Gracias, señor Vázquez. Resposta do vicepresidente.